Saúdo, Anxo Guerra, boa noite. Boa noite, señor director. Benvido, que xa sabemos que estivo de viaxe, xa dimos conta aquí. Sí, pero todo acaba, pero bueno, tamén hai que atender a clase. Hai que volver a clase. Hoxe, como ves, temos un alumnado moi especial, xa que nos gusta nos presumir dos nosos recanteiros. Crucemos esta noite a Paula Ferrer. Forte aplauso, por favor. Hola, Paula. Arián. Hola, boas noites. Lucía García. Que tal, Lucía? E María Barral. María, hola, que tal? Pois moitas grazas, Trisa, porque así ao ter os recanteiros vou ter o galego de todas as zonas de Galicia, de diferentes lugares. Veña. Bueno, pues adiante, non? Sí, hoxe, como vostede dixo cando empezamos, onte foi o día de Rosalía, pero ata o ano pasado era o día de hoxe. Pero apareceu aí un papeliño onde se demostra que Rosalía naceu o 23 e por eso celebramos o 23 o día de Rosalía. Porque, mire, tamén en días de nosos somos unha potencia, porque temos o Día Nacional de Galicia, que é o 25 de xullo, e temos o Día das Letras Galegas, que é o 17 de xullo, de maio, perdón, e temos o Día de Rosalía, que é o 23 de febreiro, e logo temos o Día do Luar, que é o venres. Correcto, moi ben. Está tal día como se naceu a Radio Galega, que hai que dicilo porque naceu o día Rosalía. Moi ben. Non naceu o día de Galicia, pero... Xa lle dedicamos unha clase a Cantares Gallegos, o grande libro de Rosalía de Castro. E hoxe imos yo dedicar a este outro grande libro tamén de Rosalía, que é Follas Novas. Aquí lles presento a primeira edición da Habana de 1880. Ben, a primeira non é. Realmente isto é unha edición facsímil. É dicir, é unha reproducción. A mí xa me gustaría ter a primeira edición. Bueno, xa. Entón, imos logo con esta... Aí é onde está a Negra Sombra, por exemplo, non? Por exemplo, sí. O que pasa é que destes alumnados necesitaba elexir así como se fora un delegado. Eu presento meu, Voluntario. Sí, así Bueno, me lembro moi do ben. examen que xa fixen moitos na miña vida. Ademais, Veña. Así son os nosos recanteiros, profe. como vostede ven por Bergantiños, verdade? Correcto, polo Pois de recanto de Bergantiños é o noso grande poeta Eduardo Pondal, Pois o bardo, o bo claro. bergantiñán. Por iso vostede me ven moi ben para ler uns versos dos poemas que están aquí de Rosalía. E mentres podería meter mar do libro, ter mar, ter mandé. Termamos. Moitísimas grazas. Unha honra, Pois doulle logo aquí para que vai destes versos que nos vais ir lendo, van saindo as As palabras preguntas van sair de aí. destes versos. Así que Presten atención que vai a primeira cada pregunta. un dos alumnos podemos empezar por Paula. Veña. Empezo por Paula porque ten un pouco de Correcto. Pero primeiro recomendación. a poesía. Despois lemos os versos. Digo, empezamos por ela, fíxese ben nos versos. Digo que ten algo de recomendación porque ela ven de Ourense Norte. Estupendo. E eu son de Lugo Sur. Por lo tanto, somos veciños. Está pretiño. Ao ladiño, estamos ao ladiño. Hola, Di. Veña logo, vamos Pois empeza empece a cos pregunta. primeiros versos. Atención, escoitamos. Imos aló. Cando penso que te fuches, negra sombra que me asombras, o pé dos meus cabezales, tornas facéndome mofa. Moi ben, son os versos de Negra Sombra e van nos poñer agora xa a primeira das preguntas. A primeira das preguntas, que é unha das palabras que aparecen nestes versos de Negra Sombra. E ve, aí aparecía a palabra cabezal. Entón, Paula, cabezal pode ser a testeira, a parte da cama onde apoiamos a cabeza, ou pode ser a almofada ou cabeceiro, que tamén para apoiar a cabeza, esa especie de saquiño. Que lle parece que podría ser ali por Ourense? Isto para nota, Isto para nota. Veña, ti podes, Paula. Son partes da cama, digo, no. Se non, bote a palla do no, ya que saia. Pa ti di unha, Paula. Veña, Non pasa nada. Cal dis, testeira ou almofada cabeceiro? veña, xógoma. A primeira. A primeira era a segunda. A ver se Bueno, está ben, o sea que Era a cabeceiro. segunda. Pois eu di... No, eu tamén iría por testeira, Eu tamén. Eu Sona iría, máis. o sea que almofada. Claro, O pé dos meus cabezais. justamente. Tornas... o Claro, pé do claro. meu cabezal. Deste poema é un dos grandes poemas da nosa literatura, musicado por Xoán Montes, cantado por moitísima xente, desta Rosalía, porque os galegos decimos Rosalía, e xa se entende que é Rosalía de Castro, a nosa, a que dixo Cabaniñas, Rosalía, miña nai, miña santiña. E falando de Rosalía, eu lembro que unha tarde alá do 1981,
unha tarde de sol en Ceuta, cuartel de regulares, escoito eu. A ver, soldado Guerra, dígame usted, ¿qué poeta habla del camino? Sí, mi teniente. Don Antonio Machado, que dice, caminante no hay camino, se hace camino el andar. Y también Rosalía de Castro, que dice, camino blanco, viejo camino. Pero, hombre, Guerra, parece mentira. Y además, siendo usted gallego, si dice don Antonio Machado, diga también doña Rosalía de Castro, cojones. Segunda pregunta. Unha lección que le veo. Unha lección que le veo. A segunda pode ir para María. María, antes de que nos lea os versos. O noso delegado, dígolle que tranquila. Aquí non hai xurado diante, se equivoca, non pasa nada, aprende unha palabra máis. O señor Andrade, o noso amigo, non o vexo por aí tampouco, así que vostede tranquila. Vayan os versos, señor delegado. Faz os versos, hai que versos, pois caleles non vin outros, todos empedregullados, e de cotomelos todos, parecen feitos adrede para lerse a sopramocos. Moi ben lido. Requintadas, palabras lindas, pero requintadas. Vámonos a palabriña, vámonos poñer a palabriña destes versos que leu o poema inteiro, é un poema moi curto. Cotomelo que? Cotomelo. Que será o cotomelo? Será o bulto a dobrar os dedos ou é esa froita parecida aos limóns que si picase un pouco? Di que faz versos con eso dos cotomelos. Que lle parece, María? Non teño nin idea. O que pasa é que a mí dame a impresión de que hai algunha trampa aí. Desconfíe. Cocomelo, burto de brano. Mire, non mire para as miñas mans, pero desconfíe. Eu, como boa galega que son, penso, espero non equivocarme, penso que é a primeira. E di moi ben, os cotomelos. Moitas grazas. A ver. Cotomelos. Son estes... Cotenos, isto que dobramos, os nudillos, esos son os cotomelos. Vale. Este é un poema de Rosalía de Castro, humorístico, que nos lembra un pouco aquelas cantigas de escarnio medievais dos cancioneiros. Por exemplo, hai unha na que o xograr Lopo vai cantar a casa dun infanzón. E o infanzón di que lle dá en pago 3 couces, 3 patadas na garganta segundo como el canta. E di que ademais as 3 patadas son pouco porque canta moi mal. Menos mal que aquí dabas que atrás, Non sei se cantaba ben o Lito, creo que era de Vila. O Lito de Vila chegou unha noite á casa así tarde, cargado de viño, entroulle cantando a muller: ponme la cena morena, morena mía. Ya escoitou a muller: anda chita, deixa de ladrar, que acaba de entrar o señorito Moramio e hoxe creo que vai cenar contigo. Moi ben. Veña, terceira pregunta logo. Vayamos coa terceira pregunta que nos quédanos Lucía. Lucía, que ven das terras alá por onde andou o meu neto Aldán estes días vendo hórreos por CE. Pero eu que son profesor, en que instituto estudou vostede, Lucía? Pois eu estudiei en Agra de Raíces. Agra de Raíces, que nome máis bonito. Sí. Que nome máis bonito. Pois escortemos os versos que lle ten preparado o señor delegado de outro poema de Rosalía. Volvín triste, como a noite, a chorar que te chorar. Collín un feixe de palla, do meu leito o fun pillar. Rexistrei polo cortello, mentras me puña a rezar. E vin uns garabulliños e fieitos a Dios a dar. Bravo, Arián. Moi ben. Notase que é de Bergantiños. Vexamos logo que pregunta palabra sobre eses versos. nos pon, que aí falou de garabulliños e algo deso ven agora na palabra. Lucía, garabullo, que será un toxo ou será un guizo, un garabito, é dicir, un resto así dunha pola, un pau pequeniño. Eu creo que é a segunda, o resto dunha pola. Claro que é, perfectamente. Hizo garabito. Foi directa, Porque neste poema Rosalía de Castro di que colleu pois uns garabulliños, uns fentos, e con eso fixo lume. E con ese lume fixo un caldo tan bo que era un caldo de gloria, que di que me soubo que lamar. Por iso, no día de onte, na casa de Rosalía, na Matanza, e en moitos sitios, se fixo o
caldo de gloria para celebrar ese día. Falou de... Estamos no de sempre. As palabras ás veces nun sitio dinse dun xeito. Por exemplo, en Trasar decimos os guizos para acender o lume. E na Cervela din os garabullos. En outro sitio os garabitos. Mesmo se pode decir pitelo. Un pitelo é un anaquiño de pá, unha astilla, pero un pitelo non é un pito de fumar. Eso é un cigarro. E sabe, vostede lembra ben, señor director, e moito do público, que nos nosos tempos non se fumaba diante dos pais. Meu pai e os seus irmáns, dous deles curas, nunca fumaron diante da mamá Carmen. E un dos meus irmáns xa era mozo, estaba un día fumando, e chegou o pai, e meu irmán, e dixo de meu pai, colle o cigarro e acaba, o que a vida non se tira, rapaz. Había que acabalo. Primeiro era o primeiro. E desde aquelas, o pai e o fillo fumaron sempre xuntos. Acabou. Pero o pai seguiu sin fumar diante da avoa. Porque, xa o decía o Garabito botara un mes na Habana. E cando se falaba así da xente nova, decía, é que antes había un respeto, me cago no malecón da Habana. Había un respeto. É verdade. Había un respeto. E agora, señor director, para rematar, eu non sei se hoxe o Julito e a Merche fixeron un caldo de gloria onte. Na parrillada Paraguai poden facer Vostede sabe que o caldo sempre ao día seguinte requente está máis rico. Perdón, Gallos, o mellor non o sabe, pero é que hoxe hai un atraco. Hai un atraco. Pois eu quería invitar os alumnos. Outro día. Pois hai un lío, hai un lío. Sí, eu non iría, Non iría, pero mire, quedaba a Victoria na casa facendo un caldiño de gloria ao chegar como... Ai, toca. Outro día un tupper. Que pillaba, que pillaba. Bueno, Anxo Guerra, un placer. Unha